Ben, convocámonos agora porque estamos profundamente preocupados polo amordazamento que o Partido Popular está facendo nesta Cámara, particularmente con relación ao Grupo Parlamentario de Marea, e non entendemos particularmente a falta de respeto do propio presidente da Xunta cando ven a comparecer a Cámara como é a súa obrigación estatutaria. Nós non lle temos culpa de que durante 12 horas tuvese a situación fora de control, como el mismo recoñeceu, e desde logo, cando ven a esta Cámara, o normal será que responda ás preguntas que son inquietudes da cidadanía, que eran básicas no día de hoxe. Nós hoxe na pregunta ao presidente o que queríamos facer era expoñer a situación de abandono na que toda a cidadanía de Galicia que se tuvo que enfrentar ao lume se encontrou pola falta dos medios de alguén que non era capaz, como recoñeceu, de controlar durante 12 horas a situación, e queríamos facer propostas en positivo e lanzar tamén esa proposición de facer 7 medidas de carácter inmediata nas que nos pensamos que se debía de centrar agora a actuación da Xunta de Galicia. En primeiro lugar, e efectivamente estaba relacionado coa sanidade, reforzar os sistemas sanitarios para atender non solamente as persoas intoxicadas, facerles un seguimento, sino tamén a atención psicolóxica daquelas persoas que necesitasen, que foron en moitos casos dada a situación de pánico e de drama na que se viviu. En segundo lugar, a necesidade de que se convoquen axudas extraordinarias de carácter inmediato. En primeiro lugar, para as persoas que perderon as súas vivendas, pero en segundo lugar tamén para aquelas persoas que perderon os seus negocios, para aqueles que perderon o seu valor forestal, particularmente con relación ás comunidades de montes. Terceiro, é necesario abordar un plan ambiental de choque ecolóxico para evitar que toda a escorrentía que se está producindo agora pola chuvia chegue aos ríos e contamine as nosas rías. É necesario tamén que a Xunta facilite toda a información en tempo real sobre a superficie queimada, sobre o dano ambiental, o dano ecolóxico e tamén o dano económico. É necesario que a Xunta de Galicia convoque, en primeiro lugar, que suspenda o plan forestal vixente e que convoque a todos os grupos da oposición a sentarnos a pactar, todos e todas, un novo plan nacional forestal para Galicia. E é necesario, desde logo, que se restaure a dignidade dos medios de comunicación públicos mediante o cese fulminante de toda a plana maior da Radio Televisión de Galicia. Nos creemos que estas son actuacións inmediatas que a xente esperaba de hoxe do presidente da Xunta de Galicia para significar estar á altura da emerxencia nacional que estamos a vivir. Non solamente non se nos deixe intervir, senón que se nos coarta completamente toda a capacidade para poderlle preguntar ao presidente para que seña a él, xa que non nos deixan a nos que leve a cabo estas iniciativas. Nos creemos que o día de hoxe foi unha actuación lamentable e indesexable e esperemos que non se volva a repetir. Nós non somos responsables de que Feijóo perdera o control durante 12 horas da situación de Galicia. Si ante esta situación de mordaza que denuncian, van tomar algún tipo de medida ante a presidencia ou a mesa do Parlamento? Sí, vamos a levar a cabo unha protesta formal porque creemos que debe de reunirse para estes efectos a Comisión do Estatuto do Diputado porque entendemos que non é de recibo, houve un trato incluso discriminatorio entre os distintos voceros dos grupos parlamentarios, mentres que na primeira intervención a voceira do BNG puido falar do que tivo por conveniente, a ciencia e a paciencia do presidente da Cámara. En Marea foi o único grupo que foi amordazado por facer isto e nos entendemos que isto non é casual, isto responde a un intento deliberado por parte do Partido Popular de que os que somos verdadeiramente a gran alternativa para este país podamos expresar a nosa posición política no Parlamento, que é o lugar onde debemos de facelo. Gracias. Moitas gracias a vos.